máis a idea da campaña presentada por 25 de novembro na idea da cousificación da muller ao servicio de algúns homes con poder. E nós creemos que é unha idea completamente errónea. Non se debe de comparar as mulleres con cousas, por moi grandes que sexan as cousas. É necesario enviar unha mensaxe, en primeiro lugar, de humanización, en segundo lugar, de igualdade, en terceiro lugar, de superación das situacións de desigualdade social, cultural, económica, e que iso ten que empoderar as mulleres, e non empoderarlas como simples obxectos, como se fosen un elemento máis do patrimonio, porque, entre outras cousas, tamén xa sabemos como trata a Xunta de Galicia o patrimonio de Galicia, co cual se lle vai dispensar o mesmo tratamento ás mulleres, casi mellor que non fagan nada. Pero lonxe de non facer nada, se gastan 164.000 euros nesta campaña. Datos extraídos da propia páxina web da Xunta de Galicia. 164.000 euros nunha campaña que non ten detrás nada, que non ten detrás ningunha mensaxe de humanización, ningunha mensaxe de igualdade, ningunha mensaxe de superación da situación de histórica desigualdade entre xéneros, ningunha superación das violencias machistas, e nos consideramos que isto é intolerable. E esta é a razón pola que preguntaremos no Pleno por que non se retirou de forma fulminante a campaña para o día 25 de novembro. Tamén preguntaremos sobre que medidas adopta o Goberno de Galicia para evitar de forma específica e para erradicar os asesinatos en materia de violencia. Teñamos en conta que somos a comunidade autónoma no que vai de ano con maior número de asesinatos por violencia, e nos creemos que iso é absolutamente inaceptable e que requeriría da Xunta de Galicia unha serie de adopción de medidas específicas que non se están producindo e que, por certo, en Marea leva proposto moitas veces con rexeitamento, outras veces con aceptación desas medidas, pero sin dotación de respaldo orzamentario. Pois ben, nós nos orzamentos que debateremos tamén a semana que ven, na totalidade, e no carácter parcial dentro de 3 semanas, incluímos as nosas propias propostas para a superación desta situación. En segundo lugar, en materia de rexeneración ambiental e democrática, porque últimamente temos que levar parellas unha cousa e a outra, constatamos que o Partido Popular prefire que o monte se rexenere solo, igual que prefire que a xente saque as súas propias conclusións, igual que a xustiza. Eles poñendo paus nas rodas en materia de transparencia e para evitar a rendición de contas. E falamos disto porque pensamos que o Partido Popular sempre se move obrigadamente, pero nunca voluntariamente, inda que vexa unha catástrofe como a que sucedeu cos lumes o pasado domingo negro 15 de outubro. Temos a negativa a comparecencia da Conselleira de Medio Rural para dar conta da situación da Dirección Xeral de Ordenación Forestal tras a imputación do señor Fernández Couto. Parécenos absolutamente gravísimo por unha razón. O señor Fernández Couto, que foi o responsable de que durante 20 anos non se cumplise a lei vixente en materia forestal, en materia agrogandeira, e que deu lugar a que lle escribise un papel o señor Núñez Feijóo onde máis da mitade das 30 medidas que propoñía fosen xa texto vixente que non se cumplían, e non se cumplían porque o señor Fernández Couto impedía que se cumplisen. É o mesmo señor que agora está sendo investigado por un tribunal como consecuencia da adxudicación irregular dos contratos do Servicio de Extinción de Incendios. Nos creemos que a conselleira debe dar contas disto, debe de dar contas de por que manteñen no seu cargo a un señor que se encarga de facer incumplir sistemáticamente a lei. E se isto é recoñecido polo propio presidente da Xunta no pleno do Parlamento da semana pasada, dicindo, non, é verdade, das 30 medidas que eu anuncio, máis de 15, o sea, máis da mitade, eran lei que non se cumple, e o propio Núñez Feijóo recoñeceu que non se cumplía e que a Xunta non estaba facendo cumplir a lei. Por que razón, se este señor non fixo cumplir a lei en materia forestal, vai facer cumplir a lei en materia de contratos públicos? Non hai ninguna razón para un comportamento diferente. E non hai porque hasta ahora lle foi moi ben a él, e debeulle dir moi ben porque o propio Feijóo se dedica a respaldalo sistemáticamente, igual que a Conselleira de Medio Rural se dedica a respaldalo sistemáticamente, así que non sabemos que é o que este señor ten que ocultar, ou que ten oculto máis ben para recibir un respaldo tan unánime a pesar de todas estas situacións que cada vez coñecemos de forma máis intensa. Pedimos tamén nesta clave a creación dunha comisión de estudio para poder abordar todo o problema que xorde detrás dos lumes que tuveron ocasión o día 15 de outubro.
E dicimos isto porque nós pensamos que os lumes non son máis que o síntoma dunha enfermidade. Os lumes non son máis que a fiebre dun territorio enfermo. E por iso a Comisión de Estudio ten que ir máis alá do que pasou na fin de semana. Ten que ir a ver que foi o que pasou en materia de prevención, que foi o que pasou en materia de extinción, pero ten que ir a ver por que o territorio está como está. E iso, polo tanto, debía ser obxecto dunha comisión de estudio na que En Marea leva pulando desde o primeiro momento. O Partido Popular intentou rexeitar a nosa propia proposta para formular unha que era idéntica e que a que finalmente vai ser a que prospere. En Marea pediu unha formulación unitaria, pero o Partido Popular preferiu que non. Dixeron que eso era cuestión de discurso e dixemos, pois precisamente, nós pretendíamos un discurso, enviar unha mensaxe de que podíamos traballar a nivel parlamentario nunha comisión que tuvese un obxecto definido conxuntamente polos grupos políticos, pero o Partido Popular preferiu non dar o brazo a torcer. Bueno, seña a comisión que establece a maioría, sempre que se poda realizar un estudio que permita traer a expertos independentes e que permita formular propostas para mudar as políticas, tanto a nivel legislativo como a nivel de acción da propia Xunta de Galicia. Tamén rexeitaron a maioría popular que esta comisión tuvese carácter paritario, como é o normal nas comisións de estudo, tal e como establece o regulamento, aínda que é certo que se pode establecer de forma proporcional. Nós non entendimos isto por unha razón, porque as comisións de estudo teñen como finalidade tamén traer expertos da sociedade civil, e a asistencia de expertos na sociedade civil non ten nada que ver cas maiorías parlamentarias. Decía Einstein, unha vez que soubo que había un manifesto firmado por 150 científicos contra él, decía Einstein, 150 científicos contra Einstein, se eles tuveran razón con que dixese unha bondaría, non? Pois aquí estamos no mismo, non? Os expertos non dependen das maiorías parlamentarias e, polo tanto, esperamos que a Comisión non impida traer a todos os expertos necesarios para poder repensar a política en materia de ordenación do territorio. Nós non estamos seguros de que isto vai a ser así, porque o PP parece querer un formato cómodo para rexenerar non os montes, sino a imaxe dun Feijóo queimado absolutamente pola mala xestión da vaga de lumes. Pero se advertimos que as políticas de cartón pedra acabáronse no noso país. Por qué? Pois porque, aparte, neste caso, máis dun millón de galegas e galegos percibiu polos seus propios ollos, polos seus propios sentidos, a magnitude da catástrofe, algo que o Partido Popular non pode xestionar nin tampouco mediante a manipulación da opinión pública, utilizando os medios de información da Compañía da Radio e Televisión de Galicia. Por iso tamén unha das preguntas que formulamos irá neste sentido en sede parlamentaria. Finalmente, e tamén en materia desa rexeneración democrática unida a esta necesaria rexeneración ambiental, proporemos a creación dunha oficina anticorrupción en Galicia onde a xente poda presentar denuncias con maior facilidade e garantizando, preservando de forma máis eficaz o seu anonimato para evitar represalias por parte dos que nese momento señan denunciados. Todo iso sin prexuizo, evidentemente, das garantías xudiciais ás que houvese lugar. Finalmente, a nosa pregunta ao presidente da Xunta de Galicia é a seguinte, e que é consecuencia dunha reflexión. En Marea non entendemos por que, se aumenta o PIB, e se o PIB de Galicia, a riqueza de Galicia, é a mesma que a que tiñamos antes da crise, por que non vivimos igual de ben que antes da crise? É dicir, por que o incremento do PIB é capaz de trasladarse a unhas políticas que supoñan de forma efectiva a reducción da desigualdade social, que supoñan acabar ca precariedade laboral e que supoñan unha mellor efectiva dos servizos públicos. E voulles dar 3 datos que se extraen directamente do proxecto de orzamentos de 2018. Temos o mesmo PIB en 2017 e xa en 2018 superaremos que no ano 2009, é dicir, a mesma riqueza en Galicia que en 2009. Sin embargo, os orzamentos da Xunta de Galicia destinarán 335 millóns euros en sanidade. Destinarán 398 millóns de euros menos en educación e destinarán 211 millóns de euros menos en emprego. Queremos saber, porque se temos a mesma riqueza que antes da crise, destinamos menos diñeiro a políticas que son esenciais para garantizar dereitos fundamentais. Estamos seguros de que Feijóo non terá unha resposta, terá unha excusa. Se queren formular alguna pregunta. Sí.
Eso verémoslo cando estea funcionando a comisión. Xa saben que, ainda que a comisión fose paritaria, o voto sería ponderado. Sin embargo, nos queríamos pensar, ou queremos pensar aínda, que é posible que a comisión funcione ben, funcione con normalidade e nos permita que todos podamos traer comparecencias na comisión que permitan axudar a entender que pasou e, sobre todo, evitar que se volva a producir. O que pasa é que moito nos tememos que o Partido Popular pretende facer máis disto un lavado de imaxen que unha verdadeira refundación das súas propias políticas en materia de ordenación do territorio. Por que decimos isto? Decimos isto porque para nós unha verdadeira reformulación de todas as políticas territoriais requiere 3 pasos. 3. E o primeiro deles é o cese dos responsables das políticas feitas hasta agora. O segundo paso era unha comisión de estudio onde efectivamente podamos avaliar as políticas e buscar alternativas e, en terceiro lugar, un pacto que blinde que as conclusións obtidas nesa comisión van realmente ser executadas tanto a nivel legislativo como a nivel da propia Xunta de Galicia. Se non hai vontade en dar o primeiro paso, é difícil confiar no goberno para que dé os seguintes. E falo de confianza porque está claro que a xente deixou de confiar en Feijóo. É dicir, quen pode confiar na xestión dun señor que recoñeceu esta situación fora de control durante toda a noite do domingo do 15 de outubro? Quen pode confiar en alguén que foi incapaz durante as semanas seguintes de ofrecer de forma áxil axudas ás persoas afectadas? Quen pode confiar en alguén que ainda a día de hoxe con esas axudas non é capaz de atender todas as necesidades creadas? Eso non son denuncias de En Marea, son denuncias dos propios afectados, son denuncias dos alcaldes dos concellos queimados. Por lo tanto, é difícil volver a confiar en Feijóo e os pasos que está dando aquí o Grupo Popular pois nos fan ser escépticos. Esperemos que nos equivoquemos por ben do país, pero desde logo non nos están poñendo fácil. Ben, o noso compromiso é participar nesa comisión, vamos a participar, se non podemos traballar denunciarémolo, evidentemente, tanto en sede parlamentaria como, sobre todo, en sede social. É necesario que a cidadanía saiba, no caso de que iso suceda, que o Partido Popular está entorpecendo os traballos da comisión, como agora está entorpecendo a actividade parlamentaria da oposición, por exemplo, a hora de ver que o que pasa co señor Fernández Couto. Moi ben, pois moitas gracias pola súa atención.